Saúdos, benvidos. Dos 7 ou 16 a provincia convirtese nun grande escenario do que probablemente sexa un dos eventos culturais máis importantes de todo o calendario do verán, sin dúbida, pero do resto do ano tamén. Con nós temos a un dos membros da organización das xornadas de folclore, Xavier Álvarez. Benvido, Xavier. Hola, bons días. Encantado. O 7 comenzamos xa. Este ano, 38 edicións. Exacto, 38 edicións, 38 anos facendo o festival por toda a provincia. Solamente esperamos estes dous anos da pandemia e seguimos traendo a provincia de Ourense folclore internacional, neste caso, de 4 continentes: América, Europa, África e Oceanía. Esperemos que, como en outras edicións, o público quede contento cos espectáculos que deixemos ofrecer. Entre os países que nos visitan este ano, hai un que ten unha connotación máis especial todavía, que é Ucraína. Hai moitas persoas que chegaron aquí buscando refugio, que xa fixeron aquí as súas vidas e que agora van a ter a posibilidade de encontrarse co seu folclore. Exactamente. Traemos, unha vez máis, este grupo xa estuvo hai uns anos, un grupo de ucranianos, de Ucrania, pero están residendo en Canadá, na cidade de Regina. Esperemos que os que están aquí refugiados pois podan disfrutar coa súa música, o seu folclore e os seus compatriotas, porque non deixan de ser... Volve a haber moita representación de América Latina, tamén está por aí Tahití. Exacto, temos tamén un grupo de Sudáfrica. Inda que temos tres grupos de Sudamérica, pois van a ser bastante diferentes. Folclores moi distintos. Folclores moi distintos. Argentina, que cos seus gauchos e a súa zona da Pampa, tamén algo de tango. Despois, os grupos de Bolivia e de Ecuador, que, sendo dos Andes, pois van a traer, obviamente, folclore andino, pero tamén teñen bastante folclore relacionado coa Amazonía e de orixen africano. Ao longo da historia, co tema da esclavitude, houve moito africano que foi trasladado a América. No seu momento, fixéronse libres e levaban, obviamente, a súa cultura, a súa comida, a súa música, a súa baile. Isto queda refletido no folclore que nos van ofrecer. Polo tanto, a pesar de ser tres grupos sudamericanos, basicamente vai a ser como se tivéssemos seis, porque os folclores que nos van ofrecer son moi diferentes. Estes grupos, a diferencia do que nos coñecemos aquí, traen folclore de todo o país, non solamente da cidade de onde son. Polo tanto, amplíase moito o repertorio que nos poden ofrecer. O formato das xornadas é moi significativo porque achegase a diferentes localidades, pero en cada localidade, claro, non poden ir todos os grupos, pero sí cada grupo representa como dous espectáculos diferentes, non? Exactamente. Un dos principios da Diputación é dar servicio a toda a provincia. Polo tanto, abarcamos todas as comarcas da provincia e diseñamos un calendario no que os grupos que van a unha zona, digamos, próxima, por exemplo, o barco e a rúa, os grupos que van ao barco non van á rúa. Polo tanto, a poboación do barco pode acercarse á rúa a ver os outros grupos. E desta forma ven os seis grupos. De todas formas, o que tú comentabas, os espectáculos están diseñados para que cada grupo faga dous pases e desa forma... Perdón, temos tres grupos que van a unha localidade e tres grupos que van a outra localidade. Exactamente, e desa forma, os tres grupos dunha localidade van a facer dous pases, co que che comentaba anteriormente, van ofrecer dous espectáculos diferentes en cada pase. Polo tanto, o folclore que van a mostrar é moi, moi amplio. Hai un peche en Ourense? O peche vamos a facelo por organización e por diseño do festival, vamos a facelo en Rivadavia, que é o último día. O día anterior realizamos o festival en Ourense. En estas dúas localidades sí participan os seis grupos, todos xuntos. De todos estes anos, que conclusión ides sacando? Porque o festival foi medrando, tivo que adaptarse a situacións máis críticas. Exactamente. Cal é a reflexión que podemos facer? Bueno, pois, unha
É de gratitude a poboación, ao público, porque a medida que foi pasando edicións de festivales, o público foi exixindo, aprendendo de folclore e exixindo calidade e espectáculos máis traballados. E iso obrigounos a traer grupos e a buscar grupos que respondan a esa demanda. Durante o ano sempre temos preguntas de poboación que vai consultando cando vai a ser na miña localidade, que grupos van a vir, e iso denota que a poboación está moi involucrada. Para moitos concellos supón un dos espectáculos máis grandes, sí, que hai. O máis importante que se fai nestes concellos en verán. Exactamente. Non sei, hai uns anos, dicíame un alcalde, dame rabia porque temos o equipo de fútbol que ven todos os tal e nunca se xunta nin a mitad da xente que ven a ver este espectáculo. Dame rabia no novo sentido, non? De que eles están traballando, pero claro, pensai que pues, en Manzaneda, unha poboación, a nosa provincia sufre un despoboamento enorme. Entonces, que nunha localidade como Manzaneda, por exemplo, podan ver grupos de nivel internacional como estos, pois é un luxo. E quen di Manzaneda, pois di, pois eso, Castro Caldelas, ou Entrimo, ou Bande, ou cualquier localidade, Viana do Bolo, localidades onde van deste xeito ou nunca irían estes grupos. Tamén aproveitar esa sinerxia é necesario, senón sería imposible, sí, traer esos grupos a participación e a esa boa relación con outros festivais, ver, non, que permite. Desde o ano, creo, non quero mentir, pero creo que foi no ano 99, o Festival de Ourense, cos éxito que iba acumulando, pois pasou a formar parte da organización de organizadores de festivales de folclore internacionales, de CIOF, que é un ente dependente da UNESCO. Isto é a nivel mundial e hai unha relación de festivais de todo o mundo, divididos por continentes e despois por seccións nacionais. Iso permítenos estar en contacto con un montón de festivales, coñecer grupos, e eses grupos, en conxunto con diferentes festivales, tanto de Portugal, no noso caso, como de España, en algunhas ocasións tamén de festivais de Francia, permítenos traer grupos que sería imposible poder traer por costes económicos. Vamos, pensa que ao mellor traer desde a Sudamérica, Bolivia, Ecuador, que a situación económica non é tan bollante, traer a 30 persoas solamente os billetes de avión, pois xa lle supón un gasto enorme. Se o traemos entre 10 festivais, conseguimos que veñan esos grupos. Grupos, xa te digo, que son de nivel internacional, con un éxito recoñecido por todos estes festivales. Non vamos a falar de cifras, pero sí vamos a falar de toda esa logística que implica que esas xornadas estén funcionando do 7 ao 17 en Ourense. Esas persoas teñen que estar aloxadas, teñen que comer, teñen que poder ducharse nun sitio en condicións, teñen que poder entenderse. Exactamente, exactamente. Eu estou ahora aquí falando e describindo todo isto, pero detrás hai un montón de xente que colabora durante todo o ano para poder, o que tú acabas de dicir, non? Traer toda esta xente, ao final son 200 persoas que de repente aparecen en Ourense, concretamente temos-los aloxados na Universidade Laboral, en colaboración coa Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Exactamente. A través deles damos de aloxamento, ali se les dá comida, pero ao mesmo tempo esa xente que está vivindo aí, de repente, dálle vida ao barrio de Mariñamansa. Outro día ainda me preguntaban nun supermercado ali ao lado, cando veñen os do folclore? Estamos no mes de agosto, estes barrios normalmente quedan vacíos, e de repente aparecen 200 persoas que obviamente están convivindo por ali. Temos a sorte tamén de que o Sergas pon a disposición da organización o Centro de Saúde de Mariñamansa, onde en caso de necesidade asistimos cos membros dos grupos que se sintan mal. Por outro lado, os concellos
que onde se realizan os festivales polas noites aportan a logística para facer o espectáculo no sentido de dar servicio, un escenario onde facer eso, cambios de vestuario, baños e tamén lles dan a cena. Van 120 persoas a un lado, 120 a outro lado, sempre acompañados de guías que fan de intérpretes, acompañan os grupos para poder solventar cualquier infortunio que apareza no momento ou cualquier situación que se poda dar. Organizar transportes, organizar presentación, organizar o espectáculo, un montón de xente que está aí traballando e que fai que o espectáculo funcione. Moitas veces non se coñece, non se ve, pero o mesmo que pasa aquí na televisión, tú estás aquí, pero detrás hai un montón de xente que traballa. Máis importante que os que estamos diante. Exactamente. Javier, moitísimas gracias por acompañarnos hoxe. Estaremos moi pendientes do que sucede estes días. Pois moitas gracias a vos. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas gracias por acompañarnos. Vayan anotando cales son os días para ir ver os grupos que lles interesa, porque están en 16 localidades diferentes. Grazas.